A pesca parará de forma indefinida a nivel nacional en protesta polo regulamento de control. Os profesionais consideran que son normas imposibles de cumprir e manifestaránse para amosar o seu rexeitamento. Este luns, día 19, os barcos pesqueiros de toda España estarán amarrados aos portos e as súas lonxas deixarán de funcionar. Así o acordaron as confrarías de todo o Estado logo da reunión telemática mantida na tarde de onte na que participaron 115 pósitos. Os profesionais do mar deteñen a súa actividade cunha folga indefinida que arranca o luns e que está secundada por todos os pescadores en resposta ás últimas medidas que entraron en vigor do Regulamento de Control da Pesca impulsado pola Unión Europea. Esta folga indefinida irá acompañada por unha manifestación que se desenvolverá en Madrid e en diferentes puntos de Galicia e de toda España. O sector local está en conversacións para definilos, pero barállase que unha das zonas onde se poden congregar os pescadores sería o Porto de Ribeira. Mentre se desenvolven estas concentracións, representantes da Federación Galega de Confrarías e da Federación Nacional manterán unha reunión en Madrid coa secretaria xeral de Pesca, Isabel Artime. Nela amosarán as súas preocupacións e a imposibilidade de cumprir as normas que entraron en vigor o 10 de xaneiro para embarcacións de 12 a 15 metros, medidas como avisar con 2 horas e media de antelación antes de chegar a porto, pesar no mar as capturas que se fan cun marxe de erro do 10% cos datos que se obteñen en lonxa, algo que o sector considera inviable, xa que os datos nunca soen coincidir e expóñense a sancións de 3.000 euros por cada erro rexistrado. Esta reunión coa Secretaria Xeral de Pesca será clave, xa que segundo os acordos que se adopten, o sector manterá ou modificará a súa folga, que nun principio é indefinida. Tamén afectará as lonxas, que permanecerán pechadas e non terán actividade. Os profesionais sosteñen que non regresarán ao mar ata ter unhas condicións dignas e que poidan cumprir. A Confraría de Portosín inclui tamén os compradores que se posicionaron en favor dos mariñeiros e enviaron as alegacións pertinentes ao Regulamento de Control da Pesca da Unión Europea. Esta mañá, a conselleira do Mar, Marta Villaverde, amosou o seu apoio aos profesionais nesta loita que inician para poder desenvolver o seu traballo dunha forma digna, sen medidas imposibles de cumprir e sen trabas. O sector únese a nivel nacional para loitar todos a unha contra este regulamento que complicaría aínda máis a súa actividade.